No corazón de Ourense, no concello de Melón, atopamos Barcia, unha pequena aldea que parece gardar, entre o murmurio dos regatos e o canto dos paxaros, segredos de séculos. O camiño ata Barcia discorre por corredoiras bordeadas de carballos e castiñeiros, árbores que foron testemunhas de xeracións enteiras. Cando te achegas, os tellados de lousa aparecen entre a néboa matinal e unha sensación de paz invade o viaxeiro. Non hai presa aquí, o tempo vai ao ritmo do vento e do ciclo das estacións. Unha das primeiras cousas que chama a atención ao chegar son os canastros. Espallados entre as casas, erguidos sobre pés de pedra, parecen pequenas catedrais do rural. Barcia posúe un dos conxuntos de canastros máis coidados da comarca. Cada un é distinto. Algúns son integramente de pedra granítica, outros mesturan madeira de castiñeiro e lousa, todos cunha elegancia humilde e fala de traballo duro e saber ancestral. Os pináculos ou cruces que os coroaban non eran só adornos, representaban protección divina para o pan e as sementes, unha maneira de bendecir a colleita e a vida. O canastro non é un simple almacén, é símbolo da identidade galega. En Barcia, durante séculos, foron esenciais para conservar o millo, o centeo e as castañas. Elevados sobre esteos con tornarratos, esas pedras circulares que impiden o paso dos roedores protexían o gran da humidade. O seu deseño é un exemplo perfecto da arquitectura funcional adaptada ao medio. As fendas entre as táboas permiten a circulación do aire para sacar o contido, mentres que o teito de lousa desvía a chuvia que aquí é tan frecuente. Se paseas polas rúas estreitas da aldea, é doado imaginar escenas doutros tempos, mulleres co mandil recollendo as espigas, homes axudando a erguer un hórreo novo, nenos xogando ao seu redor. Aínda hoxe, algunhas familias siguen usándoos e outros téñenos restaurado para que continúen a formar parte do paisaxe. O cuidado que lles dedican é tamén unha mostra do respeto que Barcia lle ten á súa historia. Melón, o concello ao que pertence Barcia, é coñecido polo antigo mosteiro cisterciense de Santa María e polas súas fervenzas, auténticas xoias naturais. Pero Barcia ofrece unha experiencia, a intimidade dunha aldea viva, onde o son das campás marca as horas e as conversas co veciño na porta da casa seguen sendo un costume. Aquí, as festas parroquiais son momentos de reencontro. Nas merendas ao baile libre, baixo a sombra dun canastro, contanse bellas historias, como aquel inverno de neve que cubriu ata as tellas, ou as anécdotas do canastro que resistiu un temporal histórico. O ciclo das estacións de Barcia é tamén un espectáculo. Na primavera, o verde regresa con forza, os prados enchéronse de flores e os paxaros construen niños nos beirís dos canastros. No verán, os campos de millo ondean ao vento, prometendo fartura. O outono cobra as corredoiras de follas douradas e trae o recendo das castañas asadas, mentres que no inverno a néboa envolve todo nun misterio que fai que os canastros parezan flotantes. Estas construcións, sempre presentes, acompañan o ritmo da natureza e da vida. Moitos dos canastros de Barcia teñen inscricións ou datas gravadas que falan do seu pasado. Algúns levan a asinatura de canteiros locais que deixaron a súa marca humilde para a posteridade. Outras veces, unha simple cruz de pedra conta máis ca un libro enteiro, lembra a fe profunda dos habitantes e a súa gratitude pola terra que os alimentaba. Un dos veciños máis vellos, Manuel, conta que de rapaz pasaba as tardes de verán á sombra dun canastro, mentres escoitaba as mulleres cantar cantigas tradicionais mentres desgranaban o millo. Cada canastro, di, ten unha historia. Un foi construído para celebrar unha boda, outro para marcar o nacemento dun fillo. Algúns foron levantados en comunidade, porque aquí sempre se traballou xuntos. Non eran só para agardar comida, eran parte das nosas vidas. A arquitectura dos canastros tamén fala de sabedoría ecolóxica, construídos con materiais locais como granito, madeira da castiñeiro, lousa, integrábase na paisaxe sen danala. Non necesitaban enerxía para cumprir a súa función e duraban xeracións enteiras. Esta armonía co medio é algo que hoxe admiramos e que podería inspirar modelos de construción sostible. O futuro destes canastros depende do cuidado que lles dean as novas xeracións. Hai que xa os emprega de maneira creativa, algúns converténdoos en pequenos espazos expositivos ou en elementos decorativos que atraen visitantes, pero todos saben que o seu valor vai máis alá do turístico.
representan unha conexión directa coa terra e coa memoria colectiva. Sen eles, o rural perdería parte da súa alma. Barcia tamén é punto de paso para quen visita as famosas fervenzas de Melón. Moitos viaxeiros, atraídos pola beleza das augas, descubren por sorpresa a serenidade desta aldea e quedan fascinados polos canastros. Alí, entre casas de pedra e hortas ben coidadas, o tempo parece deter a súa marcha. Unha viaxeira escribiu nun caderno de notas: en Barcia comprendín que os canastros non son só arquitectura, son poemas en pedra e madeira, versos que falan de mans traballadoras e de campos de millo ao sol. O son das campás da igrexa, o aroma do pan recén cocido nun forno de leña, o balbordo dos rapaces xogando, todo contribúe a esa sensación de autenticidade. En Barcia non hai artificio, hai vida real, xente que, malia as dificultades, segue mantendo vivo un xeito de habitar o mundo baseado na comunidade, no respeto pola terra e na memoria dos devanceiros. Se algunha vez visitas Barcia de Melón, dedica tempo a pasear sen rumbo. Senta á sombra dun canastro, escoita o vento a pasar polas súas fendas e deixa que o silencio che fale. Ese silencio contén séculos de historias, colleitas boas e malas, romarías alegres, invernos duros, risas de nenos, cantos de mozas. É un silencio cheo de vida. Barcia é moito máis ca un punto nun mapa. É un recordatorio de que o patrimonio non son só grandes monumentos ou cidades famosas, senón tamén estas pequenas aldeas onde cada pedra e cada hórreo teñen algo que dicir, nun mundo cada vez máis rápido. Parar en Barcia é unha lección. A verdadeira riqueza está no que sabemos conservar e compartir. Ao marchar, cando volvas mirar cara atrás e vexas os canastros perfilados contra o ceo, entenderás que gardan algo máis ca millo ou castañas, gardan a memoria dunha Galiza que, malia o paso do tempo, segue erguida, orgullosa e viva.